Pois si, de seguida conectaremos con Joaquín Campos, que estivo ademais presente nesa sala de autopsias que, como lles dicíamos antes da publicidade, o informe corrobora pois os peores presaxios que tiñamos sobre este caso. O sufrimento o que tiveron que someter a esta ferrolá antes de morrer nun caso que se segue investigando pero que está plagado de irregularidades. O resultado da autopsia de Matilde Muñoz fíxose público e confirmou as sospeitas. A morte foi por asfixia. Ademais, a Policía de Lombok Occidental, encargada da investigación, revelou que se encontraron sinais de traumatismos na cabeza, no pescozo e no peito, o que reforza a hipótese dos investigadores de que foi vítima dunha morte violenta. O corpo sen vida de Mati Muñoz, unha viaxeira empedernida de 72 anos, apareceu o 30 de agosto tras 2 meses desaparecida. O bofetón foi terrible. Creo que a primeira vez en 42 anos que teño que non quería ter a razón, porque sabíamos onde estaba. Os restos mortais de Mati foron descubertos nunha praia de Senguigui, preto dun hotel no que se hospedaba. Foi ali onde deixou de dar sinais de vida o pasado 1 de xullo. Os seus amigos e familiares denunciaron en España a súa ausencia. A contorna de Mati comezou a desconfiar dos encargados do hotel por un posible roubo. Con todo, a investigación non avanzou ata que comezaron a facer presión e o xornalista Joaquín Campos se interesou polo tema. Finalmente, a policía detivo 2 homes como presuntos autores do crime, os 2 vencellados ao hotel. E segundo Campos, poderían non ser os únicos implicados. Aunque el crimen lo hayan cometido 2 personas, ha habido gente que ha ocultado, que ha ayudado. No sabemos si ha participado, no sabemos si eso estaba premeditado, no el crimen, pero sí el robo, pero tenemos un montón de incógnitas que se han convertido en realidad. Nos últimos días, as 2 persoas detidas pola súa morte acusáronse mutuamente do crime. Aínda quedan moitas preguntas por resolver, pero o que está claro é que esta autopsia supón un paso importante no camiño para coñecer a verdade sobre a morte de Matilde Muñoz. 12:14, Joaquín Campos, que tal? Moi bons días. Un informe que levábamos xa moitos días agardando. Joaquín, que conclusión podemos extraer, moi bons días, desa autopsia que acabamos de coñecer? Buenas tardes desde Indonesia, buenos días allá Galicia. Bueno, lo que podemos entender tras el resultado bastante tardío, la verdad, es primero que se dice, se justifica lo que ya dijeron los presuntos asesinos reconociendo los hechos. Y segundo, que en el informe se señala claramente que al final parece que hubo más violencia incluso que la que se dijo. Fractura en el cráneo en forma de L, el que se ha demostrado que murió asfixiada, traumatismos en el pecho y también hay hemorragias en la zona derecha de las costillas de Mati. Esto pues, no sabemos exactamente, pero pueden ser golpes con la pierna, con el brazo, pero se ve que tuvieron que ser unos últimos segundos o último minuto y medio, pues bastante duro, ¿no? Porque los traumatismos son bastante severos y más para una señora que en ese momento tenía 72 años. Claro, é que eu non se me vai, Joaquín, a imaxe da cabeza de Mati. Efectivamente, unha muller de 72 anos, de apariencia, ademais frágil. Non sei por que ese ensañamento, Joaquín, o sea, a autopsia que revela é que esta muller tivo que sufrir moito nestes últimos minutos. A ver, lo que se entiende, los que estamos aquí, es que realmente no hubo premeditación. O sea, lo que ocurrió fue que Mati, que tenía un carácter fuerte, se despierta y se encuentra con 2 personas que conoce, que les resultan familiares, porque uno era ex empleado y iba continuamente allí y el otro era empleado. Entonces, ese arrebato de me estáis robando el sueño que hacéis dentro de mi habitación, me estáis robando, estoy en mi casa, esta es mi casa, me siento en mi hogar, pues las otras personas, al no tener nada premeditado, lo que decidieron fue la peor forma, que es golpearla sin saber, bueno, ya sabéis lo que ocurrió luego con el cadáver, que se quedó 6 semanas en el hotel, o sea, no hubo ninguna preparación y al final fueron pillados, ¿no? Por último, Joaquín, hai 2 detidos, non? De momento, por este crime. Xa nos contabas, nesa última conexión, agora o lembrábamos, que o hotel estaba no Allo, máis ou menos, nos viñeches a dicir. Produciránse máis detencións, crees, finalmente, nas vindeiras horas, días? Antes de la aparición de los restos mortales de Mati dijimos que el hotel
estaba implicado y ahí están las pruebas, ¿no? Y desde ahí hemos dicho siempre que es completamente imposible que el personal del hotel no supiera lo que estaba aconteciendo durante esas 6 semanas que el cuerpo de Mati estuvo dentro. No hay ninguna explicación basada en el raciocinio, en el sentido común. Esto la policía, creo que lo he explicado varias veces, lo tiene tan claro como que cuando hemos querido presentar pruebas a la comisaría nos han bloqueado el teléfono. No sabemos la razón, si el pragmatismo asiático determina que contener a los asesinos es suficiente, pero si alguien ha encubierto o ha robado o ha ayudado o ha pasado la información de que ese día Mati Muñoz tenía consigo una gran cantidad de efectivo para lo que es el nivel de vida indonesio, creo que deberían volver a interrogarles a estas personas, porque cualquier persona comete un delito y no paga por él mismo, caben grandes posibilidades de que vuelva a hacerlo. Pois Joaquín Campos, como sempre, moitas grazas por compartir esta información en exclusiva aquí connosco no Termómetro. Gracias para toda Galicia. Gracias. 12:17 minutos. Bueno, María Jamardo, cal é a túa impresión sobre esa autopsia que nos estaba describindo o compañeiro? Pois a utilidade que vai ter isto no desenrolo, no, do futuro suizo e sobre todo para determinar se ademais de dar a causa da morte, porque no examen preliminar había golpes, sabemos que había golpes no peito, había golpes na cabeza, non é o mesmo que recibir eses golpes como unha forma de mermar a súa capacidade de defensa e despois fora asfixiada, que se fora noutro orden. Todas estas cousas son moi relevantes tamén para determinar o sufrimento da víctima, da falecida neste caso. Entón, é de moita utilidade ir coñecendo pouco a pouco datos obxectivos, porque atado agora os dous acusados contradícense nas versións. Entón, hai que ir depurando para tamén ir cercando esas versións e apuntando ao autor material, se que foi foron os dous, un golpeou e outro rematou. Ou como nos leva Miguel Ángel, este xornalista, contando dende fai tempo que para mover 4 veces o cadáver de Mati, para telo guardado nese hotel, que aí hubo cómplices e ninguén está investigando. Por qué? O suceso é terrible, supoño que estamos empezando a coñecer datos un pouquiño máis fiables, pero eu, se me permitides, por abrir outro melón a este xa melón importante, a quen voto en falta? Pois, sinxelamente, o Ministerio de Asuntos Exteriores. É dicir, estamos falando de algo que ocorre moi lonxe, con familiares que non poden, nin coñecen, nin teñen por qué coñecer como moverse. Nos estamos enterando de algúns detalles, moi poucos, pero algúns detalles polos periodistas. Bueno, é que de feito foi Joaquín Campos, este xornalista, o que nos contou aquí, que delle o puzzle feito as autoridades porque non moveran un dedo, literalmente. Eu voto en falta que nestes... estamos falando deste caso concreto, pero podíamos falar de outros moitos. Hai algo que non está a funcionar debidamente. Non sei, o Gallá está equivocado, pero non sei se teñen asistencia de vida o apoio que deberían ter. Pois aquí non, Carla, eses familiares levan denunciando o tempo que non, e claro, estamos falando dun destino bastante turístico para moitos galegos e galegas, non? Igual habría que dar algunha certeza máis cando un viaxe ali, non? Dende logo que sí, ademais, bueno, neste programa de algún xeito foi portavoz desa familia, no? Porque tivemos aquí en directo pois a testemunha de familiares que mostraban a súa preocupación antes de atopar o cadáver. Estamos falando dun caso non da semana pasada, estamos falando dun caso de hai moito tempo xa. Por lo tanto, sabemos moi pouco con respecto ao tempo transcurrido, no? Eu tamén comparto esa idea, e xa o teño dito aquí antes, que o papel da embaixada española en Indonesia, o papel do Ministerio de Asuntos Exteriores, tiña que ser moito máis activo, e a propia familia tamén o reclamou, non? Non solamente neste caso, sino en todos os casos, porque de algún xeito, cando viaxamos ao exterior, o que queremos é a seguridade de ter donde acudir. Pasa algo, alguén vai velar por nós. Eu se organizo un viaxe, quero saber que teño unha embaixada que pode responder en caso de necesidade. O que semella, digo, que parece que hai protocolos neste tipo de sucesos que desgraciadamente ocorren que non están moi claros. E sobre a investigación, Sosantón, brevemente, cal é o teu pálpito? Crees que se moverá de algún xeito que este informe fará que mova ficha a policía e se poña as pilas e haxa máis detidos? Eu penso que neste caso existe a fortuna para a familia de que encontrouse con un xornalista que estaba ali e que foi quen de sacar á luz moitas cousas. Por exemplo, o móvil.
está claro que un móvil económico, ten toda a pinta de que un móvil económico, pero despois, por exemplo, como morre? Por asfixia, é dicir, hai unha tortura ou unhas agresións a ela e depois hai unha asfixia na que é efectivamente un asesinato ou polo menos podese catalogar como eso, e despois o encubrimento, é dicir, pasa todo ese proceso, pero aparece nun sitio, estuvo no hostal, e aí tamén hai outro. E depois no caso das embaixadas, sí é certo que hai un protocolo, pero sí tamén é certo que están un pouco relaxados, vamos a deixar a palabra aí, non? Pois oxalá visibilizar estes casos, pois, bueno, pois polo menos non esquecer a Mati, porque entendemos que para a familia coñecer hoxe as circunstancias nas que se produxo a súa morte, pois só pode engadir máis dolor e lles mandamos unha aperta dende aquí.